Punto sexto, aprobación do terceiro Plan de Igualdade 2017-2021 do Concello de Betanzos. Portavoz. Grazas, señor alcalde. Ben, o que se somete hoxe a aprobación plenaria é o contido do que sería o terceiro Plan de Igualdade do Concello de Betanzos 2017-2021. Froito do compromiso do Concello coa igualdade de xénero xorde este terceiro Plan de Igualdade cunha clara vocación participativa. Aprendendo da experiencia que achegaron os dous plans de igualdade anteriores, este plan pretende ficar cos acertos de ambos á vez que traballar os aspectos que quedaron pendentes. O primeiro plan, como saben, data do ano 2004, estivo vixente ata o ano 2007. Posteriormente, no 2011, aprobouse o segundo plan, que estivo vixente ata o 2015. Neste ano 2017, pretendemos aprobar este terceiro plan e con el axudar a erradicar as desigualdades que aínda persisten en moitos ámbitos no noso municipio. Para iso, ofrece medidas e actuacións concretas coas que sensibilizar e cambiar a realidade na contorna máis próxima dos veciños e veciñas. O longo camiño para a elaboración deste terceiro plan parte, como non pode ser de outro xeito, da avaliación do segundo, do cal o cumprimento foi alto, cun 92% dos obxectivos e o 67% das actuacións abordadas. Pero, aínda así, nesta avaliación do segundo plan, detectouse que había dúas áreas que precisaban dunha maior sensibilidade neste terceiro plan, que eran a participación e a educación. E por iso, neste novo plan, quedaron claros estes dous obxectivos principais: dar unha especial relevancia á participación e tamén á educación. Deste xeito, moitas das actuacións incluídas nel xurdiron das achegas da veciñanza, centros educativos, axentes sociais, profesorado e asociacións. Por outro lado, elaborouse un estudo diagnóstico da situación da muller no noso municipio. A raíz deste traballo detectáronse varias brechas de xénero que este plan tamén pretende axudar a corrixir. Este plan céntrase en 26 obxectivos e concrétase en 109 accións que impregnan todas as parcelas municipais en numerosos aspectos sociais. Quixemos, na súa elaboración, que abril fose o mes da participación externa. Finalmente, 60 entidades, asociacións, centros educativos, AMPAs, profesorado ou particulares fixeron as súas propostas. Compre destacar o papel da comunidade educativa. Realizáronse entrevistas presenciais cos equipos directivos e entregáronse cuestionarios para encher polo profesorado. Como eixes do plan, propuxémonos a sensibilización a nenos e nenas e adolescentes. E para iso é básico o papel dos centros educativos a hora de intervir nestas idades máis temperás. Con respecto ás asociacións, a maioría chegou suxestións mediante entrevistas telefónicas. Quero decir que se remitiron 78 cartas e que se enviaron 51 correos electrónicos. Tamén, ao longo do mes de maio e parte de xuño, desenvolvéronse diferentes entrevistas co persoal técnico responsable de cada área municipal. Nesta etapa de participación interna do persoal do Concello, recompiláronse as achegas de cada unha das persoas responsables das áreas municipais. Finalmente, engadíronse 16 novas actuacións para integrar a perspectiva de xénero en cada unha das áreas coas súas propostas. Ademais, os grupos políticos fixeron 22 propostas, a maioría recóllense neste plan. Quero decir que algunhas destas propostas dos grupos políticos eran referidas á igualdade dunha forma interna no municipio e que se recollerán na acción 151 deste propio plan, que é a elaboración dun plan de igualdade interno de aplicación na administración municipal. Daquela, varias desas achegas dos grupos políticos teránse en conta á hora da elaboración deste plan interno, que, por suposto, será posto
aberto a suxestións e da veciñanza e dos grupos políticos no seu momento. Ben, en base a isto, por eso se trae a aprobación plenaria este terceiro Plan de Igualdade Municipal. Por agora, nada máis. Portavoz de Betanzos en Común. Alcalde, bueno, estamos co terceiro plano de igualdade. En 2017, a mitad da población mundial sigue tendo que pelear por ser igual a outra mitade. Pode ser vergonzoso, é vergonzoso, e por eso, evidentemente, hai que poñer branco sobre negro as cousas nas que queremos avanzar e onde están os problemas para avanzar en elas. Lóxicamente, desde o Concello e a nivel municipal, é lóxico e é normal que sendo a administración máis próxima á cidadanía, que se traballe neste eido e con máis énfasis, se cabe, que unha administración de máis lonxe. Alegrámonos de que chegue a pleno este plano de igualdade, agardamos evidentemente que eses 26 obxectivos se cumplan, incidimos igual que, inda que non teñen nada que ver no tema do idioma, a transversalidade que ten que ter este tipo de accións, non vale só con accións puntuais, senón que ten que estar de arriba a baixo. Falamos co Comité de Empresas, xa nos comentaron do plano de igualdade interno, que xa nos comentaron que se estaba para elaborar. Vendo que viña isto a pleno, entendimos que era o lóxico saber como estaba ese tema. Nos dixeron que se estaba a elaborar, agardamos que no prazo máis próximo de tempo podamos telo aquí para incidir nese tema a nivel concello. Claro e evidente, hai estudios que demostran que as empresas, que ao final funcionamos como tal, que teñen un plan de igualdade, mellora a convivencia entre os propios traballadores e aumenta a productividade. Esa igualdade, evidentemente, é máis que necesaria e, como dixen ao principio, en pleno 2017 é vergonzoso, pero temos que seguir peleando por unha igualdade que a nivel mundial causa diferencias moi grandes. Bueno, non me vou estender máis polo de agora, simplemente, evidentemente, o noso voto favorable e nada máis. Portavoz nacionalista. No BNG creemos que estaría moi ben que trouxeran os plans de igualdade e as políticas de igualdade cando en datas que non coincidiran co 8 de marzo, o Día Internacional das Mulleres, ou o 25 de novembro, Día contra a Violencia Machista, porque este último pleno antes desa última conmemoración e nos gustaría tamén que estes plans foran para cumprir. Porque nos tememos que, como os anteriores, quede nunha comunicación institucional de que se aprobou o terceiro plan e pouco máis, quer dizer, sin dotación orzamentaria, podemos poñer o que sexa nun papel, porque o cumprimento vai ser moi discreto para canto máis, como xa manifestamos na xuntanza que tivemos para abordar as achegas para este plan, sobre todo cando falta concreción en moitos temas e porque hai temas nos que se evita entrar e porque, xa dixemos tamén, o método para avaliálo nos parece un tanto laxo. Avaliar se unha cousa se fai ou non, sin valorar se aportou, se serviu para algo ou non, é quedarse a medio camiño, non? É certo, iso sí, o cortés non quita o valente, que este plan terceiro se redacta dunha forma completamente distinta a como se redactaba o segundo, dunha maneira participada e aberta, que o votamos en falta, e así o dixemos, no momento de se aprobar o segundo plan de igualdade, e é certo tamén que se incluíron varias das nosas propostas, as propostas que fixemos desde o BNG, algunha medida de concienciación, por exemplo, sobre o problema da prostitución, que é un tema no que se evitaba entrar no texto original, ou matizar determinados aspectos sobre atallar o machismo na mocidade. Iso sí que é certo e vémolo moi positivo e estamos contentos realmente de que recolleran estas propostas, porque nos entendíamos xa no momento de as formular que melloraban o plan proposto e que serían moi positivas de executárense, mas non é menos certo que hai outra contía importante das propostas que fixemos desde o BNG que nos aceptaron, cando ademais, é o que máis nos entristece, van en plena sintonía e son o correlato lóxico de canto pon o propio plan, que traen hoxe a aprobación, non? Quero dicir isto, vou non resumir cunha
cun icono e entenderán enseguida por onde vou. Poñer aquí, no plan de igualdade, todo o que se recolle sobre combatir estereotipos sexistas, combatir actitudes sexistas e remover prexuizos entre a mocidade, que nós compartimos o 100%, despois entra en aberta contradición con manter figuras de garado sesgo sexista como a figura da Raña das Festas, entre outras moitas, que xa falamos tamén de que había outras moitas situacións deste tipo na política municipal, non? Entón, evidentemente, falar de transversalidade en todo o documento sin lle outorgar aos informes de impacto de xénero un papel estruturante para as políticas municipais é non querer facer realmente da igualdade e do avance en políticas de igualdade pois un vector principal das políticas públicas deste Concello, non? E por iso pois, temos unha sensación un tanto agredoce no debate deste plano. Dito isto, nós estamos convencidos de que a igualdade e remover os estereotipos sexistas e combatir na súa orixe a violencia de xénero, xunto con, obviamente, outro tipo de medidas para asistir a quen padece violencia machista e feminicidio, é imprescindível. E a única maneira de combatir, xa digo, a violencia machista no día a día, atallar a orixe, atallar os prexuizos, atallar os estereotipos. Entón, nese sentido, malia que creemos que o plan podía ser ben máis ambicioso e podía facerse moito máis, e, polo tanto, creemos que é manifestamente mellorável, nós vámoslo a apoiar, porque sí que é certo que vemos un avance con respecto ao anterior na forma e no fondo, agardando, iso sí, que se cumpra e que sexa verdade, canto aquí se pon, para que a avaliación do seguinte non nos diga que fomos a peor en determinados indicadores, como se desprende da introducción deste propio plan. E máis nada, moitas grazas. Portavoz de Betanzos, novo. Bueno, en primeiro lugar, eu quería destacar o retraso injustificado na presentación deste plan de igualdade. O anterior plan de igualdade rematou, o segundo, rematou o 31 de decembro de 2014. Betanzos Novo presentou aquí, en setembro de 2015, e xa 9 meses despois, unha moción precisamente para reclamar tanto que se presentara ante o Pleno o informe de avaliación do segundo plan de igualdade como o novo plan de igualdade. En fin, pasaron outros 2 anos ata que, por fin, hoxe, estamos a debater sobre este asunto. Entón, primeiro, destacar ese retraso, a noso xuicio, injustificado. Bueno, antes de entrar neste plan de igualdade, a mí me gustaría dar 2 pinceladas sobre o segundo plan de igualdade, avaliar o segundo plan de igualdade, non? O informe ao que se referiu a concelleira, responsable do ramo, da área da muller, pois fala do cumprimento do adecuado, porque, según di, se abordaron o 92% dos obxectivos. Abordado non é cumprido, é abordado. E que tamén se abordaron o 67% das accións previstas. Ben, é un logro, a mí me parece, en principio, bastante modesto, calificaría de pero non ni moito menos dun éxito do segundo plan de igualdade. Ademais, contrasta coas declaracións da propia concelleira naquel pleno de setembro de 2015, onde, con toda honestidade, naquel momento nos recoñecía que non se cumpriron os obxectivos do segundo plan de igualdade. Logo, o segundo plan de igualdade parece que non foi o adecuado. Vamos, algúns datos relevantes. Por exemplo, aumentou a desigualdade laboral. No 2011, pois había 84 mulleres máis desempregadas que homes. No 2016, segundo os datos da avaliación, 135 mulleres máis desempregadas que homes. Logo, aumentou esa brecha entre homes e mulleres no ámbito laboral. Tamén, por exemplo, no ciclo, os alumnos nos ciclos técnicos do IES e esas mariñas. Non é moito, pero pasamos de 3 alumnas en 2011 a 2 alumnas en 2016, o sea que non avanzamos. En violencia de xénero parece que a cousa todavía é máis grave. Hai 92 denuncias presentadas no 2016. Certo que isto non é un dato referido ao término municipal de Betanzos, senón ao conxunto do partido xudicial. Pero, bueno, 92 en 2016, 109 no que levamos de 2017. Isto sí que nos fai encender unha luz vermella, non?
E tamén, como destaca o mismo informe de avaliación, a escasísima participación das mulleres na execución deste plan. En conclusión, a pesar de que se abordaran o 67% das accións, o certo é que o impacto foi moi escaso, moi limitado, casi nulo, e, por tanto, que a situación da muller en Betanzos non mellorou co segundo plan de igualdade. E que pasa con este terceiro plan de igualdade que agora se nos presenta? Bueno, pois vou a facer un pouco como fixo o meu anterior o representante do BNG, non? Quero dicir que hai cuestións, valoracións positivas que contén este plan, pero tamén hai outras valoracións negativas deste plan. Vou a referirme, non exhaustivamente, pero sí por riba, pois, a elas. Como positivo valoramos a metodoloxía empregada para elaborar este plan, no que sí se consultou as entidades, o ensino, a comunidade escolar, en fin, penso que a metodoloxía empregada foi boa. Lástima que non se sometera a información pública este plan de igualdade antes de traerlo aquí ao pleno, pero bueno, desde logo avanzouse moito con respecto ao segundo plan. A existencia mesma dun plan manifesta xa unha vontade política de apostar pola igualdade que xa nos parece tamén en sí mismo positivo. O que non entendemos é que como desde 2014 a 2017 eso non se considerou que tuvese suficiente importancia. A incorporación do cronograma que recolle as accións a realizar e as temporaliza en cuatrimestres desde 2017 a 2021 tamén nos parece un avance. A incorporación de varias das propostas de Betanzos Novo tamén nos parece positivo, como incorporar os criterios de igualdade nos procesos de adxudicación e de contratación con empresas por parte do Concello, ou incorporar a perspectiva de xénero nas subvencións municipais, tanto nominativas como de libre concurrencia, a ver se despois isto é certo se leva á práctica. No outro lado, entre as valoracións negativas, a descripción que se fai das accións é excesivamente xenérica, ambigua, vaporosa, moitas veces incluso reiterativa. Hai varias accións que se poderían condensar nunha soa, non fan, por exemplo, todas as que finalmente son actuacións de información ou de propaganda. Non se diferencia entre as accións máis importantes, máis relevantes, nas que o Concello debería centrar os seus esforzos e que poderían ter realmente un impacto real na mellora da situación da muller, daquelas outras que, teñen un impacto prácticamente nulo, ainda que non é o mismo. Despois, a hora de contar como executado, o ter elaborado ou difundido varios cartéis sobre o Día da Muller, co que se faga, co traballo que se faga coa violencia de xénero. Son cousas distintas. Entón, debería de diferenciarse e ponderarse isto despois nos indicadores e na avaliación do plan. Non se acompaña a este plan de inspección o orzamento de gastos destinados a executar o plan. Un plan sin medios non é realmente, ten pouca virtualidade práctica, pero, entendo que nos orzamentos municipais hai partidas suficientes para destinar a estes asuntos. E, non incorpora outras das propostas que fixemos desde Betanzos Novo, como, por exemplo, non os incorpora de verdade, fai unha referencia, pero logo despois isto non se reflicte nos indicadores, que é como non poñelo, como evitar os comportamentos machistas nos espectáculos promovidos polo Concello ou patrocinados polo Concello. Falamos, por exemplo, das festas patronais, a figura, por exemplo, da raíña, ou a formación sobre saúde sexual e reproductiva, e outras máis. En fin, o principal que deste plan de igualdade, a principal crítica tal vez será que a incoherencia das políticas que se están levando a cabo noutras áreas
Con respecto ao plan de igualdade, de nada sirve que desde o plan de igualdade fagamos promoción nun sentido de igualdade se despois estamos outras políticas como as culturais ou as de festas ou as de emprego que non van na mesma liña. Esa transversalidade había que traballala moito máis. De todas as maneiras, vamos a apoiar este plan de igualdade. Portavoz popular. Señor alcalde, concelleira e portavoz do PSOE, menos mal que viña consensuado o plan que pensei por un momento que iba de volta con el xa. Ben, como estaba dicindo, eu creo que xa é un plan que ven consensuado por todos os grupos políticos que fixeron propostas, incluso, se non me equivoco, xa pudo haber vido incluso o mes pasado tamén, se había falado da posibilidade de vir a finales do mes pasado, independentemente de que o plan sea estipulado en 2017 ou 2021, non quita que evidentemente haxa que facer ese seguimiento trimestralmente. Se fala incluso de algún tipo de seguimiento ao longo do plan de igualdade que se nos presenta, porque eso é sobre todo importante. O importante non é chegar ao final do plan, buscar os resultados, todos os datos que haxa e hacer unha avaliación deso, senón que o importante en todo o plan de igualdade é facer un seguimento correcto, temporal, e ir collendo todos os datos e ir avalando no momento para incluso, se cabe, pois levar a cabo algunha modificación, como se pode dar nalgúns outros plans, para poder actualizalo e correxir situacións deses datos que nos vayan dando neste plan. É fundamental, eu creo que os expoñeron todos os portavoces, é fundamental, sobre todo, en temas de igualdade, concretamente con este plan de igualdade, que sí que funcione de maneira transversal con todas as áreas e todos os departamentos do Concello, ou igual que, evidentemente, con todos os colectivos e entidades que están representantes neste Concello. Iso é moi importante. A transversalidade de un plan de igualdade vamos, como estábamos dicindo todos, é importante e é relevante a hora dos datos e avaliacións que nos poda dar. Nada máis é decir que, evidentemente, a nosa postura, como así se trasladou xa no seu momento, é favorable. Grazas, señor alcalde. Ben, en primeiro lugar, quero agradecer o voto favorable de todos os grupos, manifestar que me parece moi satisfactorio e moi importante que este sexa un tema no que haxa unanimidade por parte desta corporación. En ese senso, pois, manifestar o agradecemento a todos os grupos. Coincidir en que a transversalidade é fundamental, todos os grupos se manifestaron, é algo innegociable, efectivamente. Trataremos de traballar nese sentido ao longo dos vindeiros anos. Penso que xa se mellorou bastante nese sentido, pero que hai un longo camiño por avanzar en todo o que abarca as áreas municipais e todas as áreas que abarca este terceiro plan de igualdade. Ben, simplemente decir, é certo que manifestaba o voceiro de Betanzos Novo de que estivemos 2 anos sin elaborar o seguinte plan de igualdade, o terceiro. Agora contamos, quero destacar o traballo do persoal municipal que participou neste terceiro plan de igualdade, que a maiores do traballo que leva consigo día a día nos servizos sociais municipais, traballou arreo na elaboración deste terceiro plan de igualdade. E nada máis. Moitas gracias a todos os grupos e espero que o cumprimento deste terceiro plan de igualdade sexa de verdade efectivo e que nas avaliacións intermedias que haberá iremoslo vendo e tratar de mellorar en todo aquilo que non sexa así. Nada máis. Portavoz de Betanzos en Común. Portavoz nacionalista. Dicía na primeira intervención, vamos ver, o problema disto é que, obviamente, o papel aguanta o que se queira poñer, non? E despois, se os datos obxectivos amosan que o machismo medra entre a mocidade e que a administración o está a tomar mal as medidas,
ou non tomou medidas para tallalo, ou non funcionan as medidas que se tomaron. Entón, nós entendemos que iso é parte do problema e parte da explicación de algunhas das eivas que tiña o plan anterior e que se evita tallar. É dicir, nas actuacións, nas publicacións do Concello que aproba este plan de igualdade hoxe, siga habendo actos, siga habendo estereotipos, siga habendo unha linguaxe sexista. É dicir, entre outras cousas, porque se evita ser consecuente con todo o que manifesta o plan e leválo ás cousas de verdade, o sea, ás festas, ás programacións de lecer, etc. etc. Entón, cando se di, ainda acaba de volver a insistir que a transversalidade é renunciável, pois haberá que blindala. O BNG propuxo que os informes de impacto de xénero foran vinculantes para as grandes políticas municipais, en consecuencia co borrador de plan xeral que o propio goberno municipal nos achegou, elaborado por técnicos, participado por entidades profesorado e demais colectivos. Ben, pois, se non blindamos que antes de facer un plan xeral teña que ter un informe de impacto de xénero para ver como os espazos públicos, as dotacións e demais se adecúan a un urbanismo con perspectiva de xénero, non estamos garantindo a transversalidade, ergo non nos preocupa a transversalidade, sino un orzamento que é o grande documento que presuntamente de maneira anual aproba un Concello, non garantimos que ese impacto de xénero está blindado e hai que aterse a todas estas cuestións que pon este plan e que nos compartimos no 100%, non estamos blindando a transversalidade. Quen di iso, di na programación de lecer, que tamén o propuxemos, blindar a transversalidade, evitar así que o Concello faga promocións e actos sexistas ou que espallen estereotipos discriminatorios, ou quen di iso, di mobilidade e demais. Había unha serie de políticas concretas nas que as ordenanzas fiscais, como as que acabamos de modificar agora, moitas teñen tamén un correlato en impacto directo no xénero. Se as grandes políticas municipais non as blindamos cun informe que ten que ser vinculante e que facemos que sexa público e que a veciñanza coñeza, non blindamos a transversalidade. Por lo tanto, pois ao final sí, hoxe, o último pleno antes do 25 de novembro, sí a tope ca transversalidade, pero na próxima modificación das ordenanzas fiscais do plan xeral volveremos a estar na mesma, que unha das eivas será que non atenda a toda a poboación, porque non blindamos que haxa que atender a toda a poboación. Vale, e isto xa digo, para nós é un avance e que se cumprira todos estes obxectivos sería maravilloso, así que por descontado BNG vai apoiar o plan xeral, pero non podía deixar de facer esta reflexión. Portavoz de Betanzos, non? Sí, reiterar, porque xa o puxo tamén de manifesto a concelleira responsable desta área, a importancia desa transversalidade, non? Que quizás transversalidade e coherencia de todas as políticas públicas municipais. Isto, evidentemente, hai varios métodos para intentar poñer controis para que isto se produza. Un é o do informe de impacto de xénero, como acaban de decir, e outro é que exista unha unidade administrativa ou orgánica que se encargue de velar polo cumprimento deste plan de igualdade, que faga un seguimento de todas as políticas públicas, que detecte inmediatamente cales son os problemas, adopte as medidas coa máxima inmediatez. Se esa unidade orgánica non existe, que debería de existir, polo menos que a concelleira responsable da área asuma esa responsabilidade diante dos seus compañeiros e evite que isto que acabamos de sinalar, estas incoherencias, que por un lado facemos fincapé nas políticas de igualdade e polo outro, en fin, hai algunhas actitudes que non son comprensibles. Apoiaremos o plan, que nos parece un avance, evidentemente, neste tema. Portavoz popular. Portavoz socialista, me parece que me quería facer un apunte. Despois doulles os portavoces se queren facer algún apunte ou que vai dicir. Só dous apuntes a isto que acaban de decir. En canto decir que engadiuse a acción 1.2.2 que di así: realizar informes de impacto de xénero, en principio políticas reitoras do municipio, como o Plan Xeral de Ordenación Municipal ou os orzamentos, coa intención de que vayan estendéndose a programación de actividades e outras políticas municipais e darlles difusión na páxina web do Concello.
Espera un momento, por favor, que me perdín. É a acción 719, que é promover a participación de mulleres nas actuacións con motivo das festas patronais e evitar os comportamentos machistas nos espectáculos. Entón, estas dúas accións engadíronse á proposta dos grupos políticos que así o manifestaron neste pleno e que trataremos de cumplilas coa axuda dos meus compañeiros, como ben decía o voceiro. Ben, se algún portavoz quere facer alguna apreciación, o que eu lles pediría en próximos puntos que sean o máis breves posibles. Eu, vamos, din posibilidades porque entendía e flexibilidade no tempo porque entendía que era un punto importante. Entendo que está aprobado por unanimidade. Sí, punto. Sí, matiza, sí. Opción. Sí. Sí, limos que se incorpora ter eses informes, pero se non se lle outorga carácter vinculante, queda no aire. Todas as proposicións de lei que tramita o Parlamento Galego teñen que levar un informe de impacto de xénero vinculante. E ata que se teña non se poden tramitar. Aquí nos botamos en falta esa analoxía, si quere. Ben, señor secretario, punto siguiente.